O paso da borrasca Claudia deixou incidencias en Ribeira, árbores caídas ou pequenos anegamentos que foron atendidos polos equipos de emerxencias do municipio. As chuvias intensas e persistentes fixéronse notar na xornada de hoxe primeiros rebulicios da borrasca Claudia en Galicia e na comarca, que obrigou a decretar alerta laranxa no Barbanza por chuvias e amarela no mar por vento de forza 7 e ondas ata 5 metros. Ao longo do día registraronse incidencias en Ribeira, que foron atendidas polos equipos de emerxencias como o GAEM. Da mañán que entramos ás 9 está o tempo o que anunciaban, bastante choiva, ainda menos mal que non fai bastante vento. Pero nada, temos incidencias nada fora do normal, as típicas, cunetas anegadas, algún árbol caído, e bueno, nada, tuvemos o máis salientable, pois xunto antes do campo de fútbol de Oleiros, un árbol que caeu e ocupaba parte da estrada, tuvemos que retiralo, cortar, unha pedra na carretera que vai de Palmeira, do colexio do CEIP de Palmeira a Moldes, tamén que había unha pedra que caeu ao medio da estrada. E nada, logo así, algúns máis rexistros da auga no colexio de Olveira, tamén xusto na esplanada que ten diante, pois inundouse. Por fortuna, ningunha foi de gravidade polo momento, aínda que debido ás previsións meteorolóxicas, para os vindeiros días os profesionais non descartan que algo máis poida ocorrer. Unha hora máis ben sería o vento, que se vai a máis. De momento o que choveu, o que anegou, xa vamos indo limpando, vaise facendo mantemento, co que non debería haber máis problemas. Agora, se aumenta o vento, sí que pode darnos outro tipo de situacións, non? Traballos de mantemento que apunta poderían facerse con anterioridade para evitar que se dean casos de anegamento de augas. Que moitas veces, máis como ora as previsións xa se fan a uns días bastante antes, deberíase ter, isto é mantemento simplemente, non? Como neste caso é mantemento da limpeza das cunetas, dos rexistros, que non se fai moito, non? E ás veces interveñen varias administracións, non? Como esta é unha carretera autonómica, outras da Diputación, outras locales, bueno, a veces sí que é por falta de mantemento, sí. A chuvia protagonizou o día de hoxe, pero dende os equipos de emerxencias queren lanzar recomendacións á poboación no caso de que empeore o tempo para evitar accidentes. Nestes días de tan mal tempo, o vento é moi perigoso, bueno, cando chove como estes días gran cantidade, pois si, non ter de facer desplazamentos innecesarios, ou sea, se non tens que traballar solo por ocio, mellor é, se dan mala previsión, non quedarse en casa. E logo nada, estas tarefas de mantemento, cada un na súa casa, se fai vento típico, cousas móviles que podas ter nos balcóns, nas ventanas, como poden ser macetas ou calquera outro tipo de cousas desas, non retiralas, non intentar un pouquiño de sentido común, non? As alertas emitidas dende a EMET obrigaron a algúns barcos a quedarse en porto polo mal estado do mar. Aínda así, embarcacións de artes menores foron a faenar, polo que algo de peixe e marisco se comercializou nas prazas de abastos da comarca. A pasada noite registrouse tamén un incidente na G11 á altura da Seia de Palmeira, no que un vehículo arrollou e matou un xabaril que cruzaba a vía.